estar aquí con nosotros en esta valoración do famoso 100 días. Antes de nada, non volvemos loucos con esta manía que temos nós por renunciar a casi todo, pois regalábamos os convites de visitas de honra de Pourense e os convites aos cócteles, por si queréis decir vos, nós queremos ser xente normal, xente do común, que vamos aos eventos como vai cambiar a cidadana da pena, non precisamos este tipo de detalles que agradecemos, por suposto, pero que temos que presentar por convicción e a propia política de Pourense. Respecto a estes primeiros 100 días, a sensación personal que non ten, que é enorme no Concello, creo que o Partido Popular ten un complexo que había cinco anos de maioría absoluta. E pensar que este é o meu reino, podo facelo del o que tiene. Resume a colaboración con todo tipo de administracións, Diputación, Xunta, Confederación Hidrográfica, Eixo Atlántico, interminables. Eso o que denota é que a cidadanía está en su nota. Esas mismas administracións fai 4 días antes non aparecía ninguna, ni ninguna xa por la gobernanza, e agora o goberno non emplea. Amigos comuns todos destas administracións, agora parece que Pourense está en primeira línea, o cual é unha política claramente partidista, electoralista, e que deixa a anunciantes aos cidadanes en ese lugar. O alcalde presume nestes 100 días de visitar os vecinos, de miles de reunións, de 2000 de fotografías, pois hasta parece que inaugurando a garantía no Cocío e cousas así, pero por la pé, os que andamos zapateando neste todos os días, preguntámonos o que se preguntan os cidadanes de verdade, o que é con terlos soterrados en un mismo sitio. Non va a pasar nada. Praza de Abasto da Corte sigue exactamente igual. O edificio da Moliñeira non están descubrindo a que sirve. Eso é a realidad destes primeiros días. Esa manía que temos nós da transparencia e participación cidadá son adxetivos que por Partido Popular poden estar. Non vemos que clase de secretos se tratan nas xuntas de goberno que non poden estar ni siquiera a oposición morindo simplemente porque en algunha xunta de área se nega a participación de algún vecino que se solicitou por escrito a súa incorporación. Todo isto nos fai gravar que non sei se o lento común, pero personalmente apenas noto diferencias do pasado do presente. Do PSOE e do PP. O sumen de 4 horas que fan que eran do gobierno anterior e se corrían de horas. Sí. De 100 días que personalmente o principio de cero patata. Simplemente ofrecer un pequeno repaso así para algunha das medidas do, bueno, do alcalde, porque escoitamos a súa valoración que falaba de que a súa política era unha política de mantendida e dentro de ese común, como era apuntado a Miguel agora, bueno, pues, cuestionamos un pouco esa afirmación. Se vos fixades, a primeira decisión que tomou o alcalde nada máis chegar foi a apoio unilateral ao COP. Unha decisión que non se contou para nada con a súa corporación e da que a día de hoxe ni sequera temos datos, porque
porque non houve ninguna convocatoria concreta, ni siquiera se nos presentou o expediente, e non sabemos nada, pouco máis que pode saber unha veciña tamén. A segunda decisión que tomou o actual equipo de goberno foi a reestruturación do goberno e os salarios. Temos o alcalde mellor pagado, na provincia os salarios medios moi baixos que toda Galicia, polo tanto, obviamente, denota bellas formas de facer política e formas coas que nos non concordamos para nada. Na reestruturación dese goberno, nos atendeu algunha das peticións que comentaba Miguel agora, que facíamos dentro del Sen Común, como era a rebaixa dos salarios moito maior para equiparar precisamente o contexto no que vivimos, pero non só iso, sino tamén no referido ás xuntas de área, que esas xuntas de área foran abertas e que poderan participar as veciñas, incluso que esas actas foran públicas na web. Sorprendentemente, un mes despois, levou sabiante a reforma da web e ahora dice que sí que esas actas van a ser públicas, cando non se nos decía que era imposible por cuestión de datos, de lei de protección e demais. E incluso a propia Constitución do Goberno nos fomos moi críticos no reparto que se fixo, tanto no referido a, por exemplo, a ausencia do concepto de mobilidade en toda a estructura do Goberno, e que acaba de quedar en evidencia na Semana Europea da Mobilidade, cando non se convoca ni siquiera a mesa ni o resto de grupos, onde se liga a participación cidadá a un área como o medio ambiente, que non temos nada contra o medio ambiente, obviamente, todo o contrario, pero, bueno, tenemos que tener entidade suficiente como para estar ou sola ou en todas, ¿no? Ou a adscripción de determinadas temáticas clave ou non máis para o Orense como de urbanismo, máis, bueno, dun concelleiro que aborda este, o que é un documento estratégico para a cidade, bueno, pois, por as tardes, non? Non é un tempo libre, é dicir, non entendemos moi ben como se mantenen salarios moi altos e, despois, para temas estratégicos como estes, non. Sin entrar, obviamente, en disputas internas, Diputación Concello, que non é o que nos atañe a nós, sino que traballa por eles. A terceira decisión, e foi no referido aos plenos, volvemos outra vez a cuestionar esa política de mantendida. Foi aprobada a Constitución dunha mesa de mobilidade o 30 de xullo de 2015, o todo o mes de agosto non se nos chamou, nos pedimos por un robo no pleno ordinario de setembro, non se nos fixo caso, metimos unha instancia por rexistro ante a iminente convocatoria da Semana Europea da Mobilidade e non se nos fixo caso, e hoxe a mañá xusto coincidindo ademais coa declaración do señor alcalde da estrategia do Orense cara ao futuro, vemos que ten un ítem concreto sobre mobilidade sin convocar a propia mesa de mobilidade de estar a resto de grupos, por tanto non entendemos onde está esa política de mantendida, xa que se vai tomar decisións de forma unilateral, non? E despois a evidencia desa forma de entender a política do actual equipo de goberno nestes 10 días foi a modificación de crédito. Unha modificación de crédito onde tentouse, intentando meter todo nun PAC, o pago das facturas pendentes con novas inversións, en certa medida tentouse condicionar a opinión da oposición, e ao final foi cara adiante o apoio do Partido Socialista, que denota que, bueno, claro, as prioridades de gasto son as mesmas en ambos dos partidos, comentaba agora Miguel que pouco se notou ese cambio, pois na prioridade de gasto e nesa modificación de crédito queda en evidencia, porque entre o gastado para a incorporación e o que se vai gastar no que resta de 2015, en total o Concello de Orense vai gastar casi 1 millón de euros en propaganda institucional, algo que non é moi perigoso coincidindo con un ano electoral e que non queremos suspeitar que o que hai detrás de todo isto, bueno, entregar cartos públicos para facer campaña partidista, non? E en síntese, así para rematar, vemos que as formas, pois en certa medida sí que cambiaron, pero o fondo sigue sendo o mesmo, vemos que nesa prioridade do gasto mantense a mesma política que tiña o Partido Socialista na anterior corporación, e que en medidas, digamos, problemáticas, como pode ser o tema dos salarios, ou como pode ser a reforma do persoal municipal e demais, a pinza con democracia que xa funciona, non sabemos se é un pacto na sombra, como se di ou non, pero o que queda en evidencia é que calquera medida que vaya referida a anterior corporación é aprobada polo PSOE e calquera medida que vaya da nova corporación é apoiada polo Democracia Mensaje. Entón,
bueno, queda bastante en evidencia que esa política es mantenida, no es para todos los grupos y al menos en ese común nunca participó. Entonces, si tenéis alguna pregunta,